coñezo. Mulleres que son un son. Queredes escoitar? Estas son as súas vivencias. Vivencias de muller. Rosalía e Son de Paxaros, de martelo co seu pai lle facía as zocas, e o son da máquina enlatadora da fábrica, e da bucina do bus que tivo que coller tantas veces para ir con seu fillo aos médicos. Oxe Rosalía e o son dos bicos que lle pousa na meixela a súa neta Alma. Meu pai tiña aquí a zapatería. Viña por aquí, traballaba aí abaixo. Traballaba aí abaixo na zapatería, tiña unha mesa, arreglaba o calzado, facía socos, botaba suelas, tapas, eso. A xente viña, charlaban con ele aí, que ele era moi simpático. Ele dice, xa che pagarei el vino, outro día págoche. Ele apuntaba nunha libretiña, tanto, tanto. Se viñan e pagaban, borraba. Se viñan e non pagaban, ainda deixou unha libreta con algo de débito. Pero, bueno, ben. Meu pai facíamos socos de padeira e levábamos para ir a traballar na fábrica. Limpiaba pescado, barría, facía os traballos que había que facer na fábrica. E cobraba 18 pesetas todos os martes, cada 8 días. Vendíase o centeo para pagar a contribución. Pagábase a contribución con ese diñeiro. Non sabía pan, comíamos, porque o facían aí no forno, e o leite tiño a vaca. Despois íbamos levar o leite a unha central lechera que viña cun camión, e aí arriba, a Arén. Xa eu levaba, xa eu de chavalita xa levaba aí o leite. Eu conocí o meu marido aquí na Samieira, na festa dos Dolores. Logo despois ven a Saleta, no mesmo mes. E fomos a Saleta, volvemos a encontrar, e, bueno, vamos bailando. Depois de chiste, puxámonos a bailar na area, porque había moita xente arriba, pero había máis parexas que nós, va. Por aquí antes Argemiro viña moito co chimpín, cando andaba co chimpín, pero agora está parado tamén o chimpín. E traía a leña, levábamos a erva. Pois porque arriba viña el co chimpín, teque, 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 teque. Hola, Lucas. Que tal? Ti, Luquiña, ven. Ven aquí, non me quero tanto a mí, quero máis ao jefe. Sí, home, sí, que eu tamén che quero ben. Eu tamén che quero ben, aunque non te levo do paseo. Viña xente de Raxó a comprar a palla. Cando era no tempo de ahora, noviembre, diciembre, enero. Elas traían o pescado, mira, Albina, ou Teresa, que era a miña abuela, son tanto xoibas ou xorelos o que había. Bueno, pois douche un trozo de pan, ou douche un fariña, ou douche centeo, ou douche grano. Miña abuela foi a Pontevedra, comprou esta peladeira, a un comercio que che chamaban a Juria, e levou o carro con as dúas vacas e truxo. O carro, para cá, para casa. O carro das vacas. Por Pontevedra adiante, sin problema. A cabadeira que lle chaman, puñía a vaca adiante, un tiraba pola vaca e outro iba detrás aí, para que non romperan os millos. Vamos, vimos da leña, para a cociña, para quentarse quentar a casa e cantarnos nos á noite. Para! Que traes? Agora vengo das gaseosas, mira. Pero gaseosas teño. Até mañana. Bueno, llevo Beltrán. Cando nasceu Suso, pois nasceu mal. Bueno, xa non lle din peito ni nada, estuvo mal. Pois cando viñemos, pois o neno estaba mal. E cada pouquiño tiña que ir porque daban ataques epilépticos, eu non sabía. Pero cando choraba moito eso, para o médico. E con médico seguido.
era un médico seguido. Fun a Santiago moito tempo, a Vigo tamén fun algunha vez, en coche, Castromil e tren. Moi trabajadora, llevar a Sus a todos os sitios que se pudo, siempre fuimos en compañía y muy bien, y Suso encantado con ella. Es que Suso adora a su madre. Bueno, despois de 7 meses tiña o braciño así, había que andar con el, non se podía, houve que comprarlle unha silliña para ele estar sempre, porque facía así, que tiña un ollo tal, pero bueno, despois veu o colegio, non sei, é bo, é responsable, é moi cariñoso, de todo, sí, de todo, para min, hasta o día de hoxe, sempre. Pois miña nai é unha persona moi especial para min, e, bueno, para todos, pero, bueno, para min tamén, é unha moi boa persona. Bueno, levamos moi ben, aunque a veces temos as nosas diferencias, como todo o mundo. Acórdase moito de min, das cousas que ten que traer. Se hai que comprar, mamá, mañán, que che traio da tienda cando vendo de volta do colegio. Pois axudolle así a limpiar, bueno, as escaleras de lá, isto de aquí, por exemplo, frego todo. O si, bueno, a cociña, o si, o que vai pasar a fregona, casi lle paso a todo. E depois vou a buscarlle así a cebola, sería abaixo a bodega ou así. Sí, eu, bueno, estou encantada da vida con el. A ver, cos outros tamén, pero... É que che dixan, ai, que fillo tes, que tal, que... Pero, gracias a que te sacrificache. Aos 7 anos que tiña Suso 7 anos, nasceu Juan. Ben, naceu ben, non tiña cousa mala. Despois xa foi pa a Mili, veu da Mili, non había traballo, despois encontrou traballo, despois estuvo traballando, aprendeu o carpinteiro que lle gustaba, despois puxose enfermo, leva 10 anos sin traballar. Non sei, sempre me tratou ben, sempre me deixou decidirme, aunque me equivocara, non sei, a mellor non hai que poden haber tido, creo. Me levaba a rejar as vigas de pequeniño, depois cando xa era máis grande tamén lle axudaba, as patatas, esas cousas, a erva, ir á erva, as espijas, todo eso do campo. Teño unha nena que lle chaman Alma, ten 2 anos e medio, vai facer. Moi bonita, moi saniña, é encantadora. Cando a traen, estamos loquiños con ela, a verdad. E dixo, ai, costura, voume apuntar eu a costura. Tiña 54 anos. Facíamos a roupa, e, bueno, tal día hai desfile. E puñamos unha ou 2 ou 3 cousas que facías durante o tempo, pois cambiabas, viñas, e desfilábamos, eu pasaba moi ben aí, sí, me gustaba moito. Una persona estupendísima, yo la quiero un montón. Y como yo, bueno, yo creo que la mayoría de la gente de la parroquia. Y para cualquier cosa que la necesitemos, siempre la tenemos ahí, de siempre, no de ahora, sino de siempre. Es una persona espectacular. Penso que son sencilla, amable coa xente, que eu na casa trato o mellor que podo, tanto o meu marido como os meus fillos, do mellor que fago as cousas todas o mellor que podo facer, dime que son boa persona, que teño o corazón grande. E son pequena, eso sí. Sempre contraxía con chiste, algún conto. Había un neno que lle dixera, mamá, cando nos morimos nos hacemos polvo. Sí, hijo, sí. Ah, pois debajo de mi cama hai un cementerio, 4 rodamontes, 4 chichafontes, 2 tuturutelos e un dalle que dalle. Que é? Unha vaca.